pendentes a das telefonías móviles e fixas e o seu grao de cobertura. Seguimos contratando servizos que non se poden desfrutar e poucas veces comparamos as ofertas que nos fan as distintas compañías. Estes son os datos máis significativos do primeiro estudo que fai a Asociación de Internautas xunto coa Unión de Consumidores e que revela que en temas de banda larga a mellor ofrece a Movistar. Tan só unha compañía telefónica a cada notable no que se refire á oferta de banda larga. Movistar ten a mellor nota en telefonía móvil e fixa e distancias un punto de media do seu inmediato competidor. É un dos datos máis destacados do estudo que acaban de presentar a Asociación de Internautas xunto coa Unión de Consumidores de Galicia. Un informe que pon de manifesto unha advertencia ao consumidor. Que debemos analizar cada oferta en concreto para ver a que é que máis se asusta ás nosas necesidades, porque de nada nos vale contratar unha oferta que nós non vamos a utilizar. No mercado resulta difícil contratar un servizo en exclusiva. A maior parte das veces son paquetes pechados que inclúen varias opcións e adoitan ofrecer servizos que non podemos desfrutar. Seguimos contratando servicios que non podemos disfrutar, ao fin e ao cabo. Estánnos vendendo uns servicios que ao final non podemos disfrutar. O estudo constata máis que queda moito por facer no acceso á banda larga, sobre todo na móvil. O gran reto que teñen as compañías por diante é o de ofrecer mellores servizos e mellores infraestruturas.